Todas las he hecho vertical para el Estado. O Día do Traxe Galego. Para min o Día do Traxe é o día de reivindicar unha parte da nosa identidade, porque o noso traxe é parte da nosa cultura e como tal temos que poñer en valor e salvagardalo. Por eso días como este sirven para eso, para poñer en valor e sacar á rúa o noso traxe que é unha parte tan importante como a algo. Estes traxes son os traxes comuns, son os traxes de domingar, é dicir, os que levaban as mozas á feira ou que poñían nun domingo na clases populares, porque os traxes que estamos acostumbrados a ver que son de panos e veludos eran máis ben traxes de boda, que se volvían a colocar, non é, que se volvían a poñer, non é como agora un traxe de noiva que se pon o día da boda e nada máis, pero eran como de moito máis para un día moi importante. Por exemplo, o 25 de xullo se poñería un traxe de boda, se repetiría, pero estes son traxes que son comuns a toda Galicia e que son de eso, de domingar, de poñer un día festivo. El Día del Traje es tradición, es cultura, es compartir con amigos, amigas, es reivindicación, es raíces. O Día do Traxe Galego é un orgullo porque é para seguir as tradicións, é como o idioma, unha cousa vai acompañada de outra. Como dicía Castelao, se nós somos galegos é pola gracia do idioma. E niso vai tamén o traxe, que é nas tradicións. Ai, pois todo, eu da nosa patria. Eu levo 3 anos vindo e sendo socia, pero, bueno, a min estas cousas encantanme. E é representar a nosa cultura. Venís a dar con una uruguaya. Bien, y sin embargo estás vestida. Sí, porque me parece súper hermoso que tengan un día para poder conmemorar su cultura, para poder compartirla, más estando en una ciudad tan cosmopolita que recibe a tantos extranjeros. Entonces me parece hermoso poder formar parte de no solamente una tradición de ustedes, sino que también poder disfrutar. Por ejemplo, mi papá era lechero en mi tierra, entonces para mí es como súper lindo homenajearlo de esta manera y también poder disfrutar con mi amiga. Pois é dos días, desde logo, para mí o día máis bonito das festas do Apóstolo, sempre, un día moi emocionante, onde moitísima xente que quere, que traballa e que disfruta, poñendo en valor este enorme patrimonio que é o traxe galego, disfrutamos. Sí, 38 anos poñendo, hai que seguir. Se le da la importancia a lo que es la tradición gallega y la vestimenta. Me da un poco de pena porque ahora ya no se usa tanto, es muy bonita, muy variada. ¿Este traje es tuyo o te lo dejan? Tiene algunas partes que sí que son mías, pero hay algunas que también están prestadas. Fala en galego. Para mí o Día do Traxe é un día importante que representa o día onde toda a xente que ten un traxe na casa, un traxe feito por alguén que o pode lucir e pode ter ese día e pasar polas calles para que esa tradición non se perda e que a roupa que tiña a xente na casa tamén se utilizada para este fin. Representar o que era a tradición galega de vestirse desa roupa. De onde eres ti? Eu son de Cabo Verde, criado en Francia e agora son un galego máis. Ese galego nativo de Galiza, claro, a tradición, máis vendo a xente que xa son adultos como nós, vendo a nova sabia como estas chicas, pois bueno, é o que máis gusto dá, que veña evolucionando e non se perda a tradición, está claro, que é o máis bonito que temos. O traxe galego. Que é o Día do Traxe Galego? Pois é o Día do Traxe Tradicional, é un día de orgullo, un día de dignidade, o día de exhibir o que son prendas habituais, prendas tradicionais, das que temos que facer uso moito máis a miúdo. Ao final é un sinal de identidade do país, un sinal de identidade de Compostela.